Na vida, cada decisión que tomamos ten consecuencias. Afástanos ou achéganos aos nosos obxectivos. Fala de quen somos e de quen queremos ser. Nun mundo cheo de ruido, mentiras e división, é fácil perderse na escuridade. Fox. Por iso é necesario defender de novo a alegría, o acougo, a enerxía positiva, a luz. Porque na vida e na política o máis sinxelo é atacar, mentir, actuar á contra. Somos maioría quen cremos que non todo vale. Somos maioría quen queremos gañar unha vida e un futuro que nos fagan sorrir. Aproveita cada ocasión e vota con orgullo.